crise contra o capital. Folga, folga, folga xeral. Non, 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 a privatización. Non, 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 a privatización. Non, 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 a privatización. Hasta os 70, que traballe Zapatero. Prezos xustos pros nosos produtos. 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 Non ten perdón que nos baixen a pensión. Non ten perdón que nos baixen a pensión. Debería de haber folga. Cerrar todo, non deixar dar todo aberto. Con a huelga deberían cerrar todo. En un transporte de ninguna clase. É inaceptable por dúas cousas. Un goberno socialista non pode baterse contra as pensións. Desde o Sindicato Labrego Galego que sobran motivos para esta folga xeral. E precisamente este é o principal peligro desta crise, é dicir, que nos convenzan a todos e a todas de que a única solución é quedarse na casa e dicirlle que sí a todas as medidas que nos están propoñendo, como se non houbera outras medidas que se podían aplicar para salir da crise. Pola reforma laboral, seguindo coa posibilidade da baixada de pensións, co aumento dos anos da cotización para xubilarse, a subida do precio da luz, o posible canon da auga, a subida do IVE, moitas medidas que nos afectan a todos e a todas, a educación, que suprimen comedores escolares, sobre todo no rural. Os poderes políticos é moito máis cómodo, é fácil decirlle que sí ao gran capital, aos que mandan, o mercado, o que lle chaman mercado, que nós ainda non sabemos que é o mercado, é moito máis fácil telos eles contentos que a nós. Non podemos desanimarnos e aínda que sexamos poucos e poucas as que non digamos que sí a todo, vanse conseguindo cousas. Contra o capital, loito rural. Contra a crise, contra o capital. Folga, folga, folga xeral.